Lugo gardará loito polas víctimas da violencia de xénero do 18 ao 28 de novembro súmase así a campaña en negro contra a violencia. Temos que acabar de unha vez por todas eh, con esta violencia e a forma de acabar con ela é eh, a través da sensibilización social de que todos, o mismo berro de que non queremos violencia, traballemos para sensibilizar a cidadanía en xeral. O Concello de Lugo acolleuose a presentación de Cidades en Negro, coa que colaboran a Deputación e a Fundación TIC, xunto a numerosos colectivos e entidades da provincia. Temos que decirlo. Yo tamén os estamentos, os niveis administrativos e de goberno onde residen as competencias, non só na loita ou na reparación ou paliación do daño que provoca a violencia de xénero ou asesinato, senón aquelas que teñan competencia para prebir. E prebir non é solo con medidas de seguridade, é con educación, é con cultura, é con concienciación. As cifras falan por si sí soas Na última década, 42 mulleres asasinadas por violencia machista en Galicia e 656 en España. En algo fallaron as políticas na loita contra a violencia de xénero e en algo está fallando a sociedade cando se, se convirte nunha costume cando se produce un asesinato e a lectura é un máis cando xa non ocupa unha portada dun medio de comunicación senón un pequeno recuncho na crónica de sociedade Ata o momento son 120 os establecementos e institucións que apoian os 10 días de do lucindo a cor negra. Animo a toda a ciudadanía, seña un non empresario, seña un non taxista, seña ou non eh, pertencente a, a algunha asociación que durante esta tempada se poña en negro e visibilice a necesidade dese de pacto estatal tan necesario, que se poñan os recursos necesarios. Calquer erro supón unha vida. A iniciativa conta co respaldo doutros 15 concellos galegos. En Lugo, a cidadanía pode participar a través da Casa da Muller.